O rótulo xa está encargado e en canto se aprobe a proposta no pleno deste mes de novembro, o Estadio de San Lázaro mudará de nome e pasará a chamarse Estadio Municipal Verónica Boquete de San Lázaro. O cambio de denominación que partiu da Concelleira de Deportes recibiu xa o visto bo da Comisión de Condecoracións. Nos temos a sorte de contar tamén con importantes figuras deportivas, como é o caso desta futbolista, de Verónica Boquete, que sen dúbida unha das mellores deportistas e unha das mellores futbolistas que da historia da nosa cidade, do noso país e por extensión do conxunto do estadio. A súa figura non só é unha referencia para o fútbol base de Compostela, sino especialmente para o fútbol feminino. A iniciativa foi apoiada totalmente por todos os grupos da corporación e, de feito, hoxe quixeron representar esa unión en prol da igualdade con esta escena. Foron 4 concelleiras dos distintos partidos as que anunciaron e resaltaron a importancia de que o campo de fútbol de San Lázaro pase a levar o nome de Vero Boquete. As felicitacións do Grupo Municipal Popular, o que represento aquí, trasladar tamén e reiterar o noso compromiso co deporte e coa igualdade. Digo que non é baladí porque eu fui a primeira concelleira de deportes do Concello de Santiago, con A. Así que algo de compromiso coa igualdade hai. Sucedeu Menoa, así que a dinámica feminina está instalada. Desde o Bloque Nacionalista Galego sempre estivemos a favor de visibilizar máis os nomes de mulleres. Fixemos distintas propostas para que houvese pois, nomes de rúas, nomes de prazas, dar un salto, non? Como que un estadio pois, teña o nome, neste caso, pois, dunha futbolista de referencia. Eu creo que é un paso fundamental, é un paso de xigante. Ela non o tuvo fácil, tuvo moi difícil, incluso chegou a decir que o tiña fácil na casa, ca súa familia, cos seus amigos, pero fora non o tuvo fácil. Entonces, a min pareceme un paso moi importante este que se dá, de que nesta cidade algo tan emblemático como é o Estadio de San Lázaro, que é un sitio moi emblemático no fútbol masculino, sobre todo nesta cidade, leve nome de muller. Vero Boquete, actualmente na Liga Chinesa, foi a primeira futbolista española que xogou como internacional na Champions en 2014 e a primeira en gañar a máxima competición continental, entre outros moitos logros. Traballadora incansable a favor do fútbol feminino, a xogadora compostelá recibiu a noticia moi ilusionada.